Moi boas, xente, que tal? Como estamos? Benvidos a un novo programa do Radar Conversa 24, se non me equivoco, ou 25. Bueno, da igual, conversa a que sexa tempada número 4. Así que se me ve ben porque me estaba cortando eu mismo a cabeza, porque se lle corto a cabeza aos convidados, pois da igual, pero se me corto eu a min, pois é unha putada. Hoxe programa cuns repetidores, bueno, un é máis repetidor que outro, repetidor porque de lei xa estiveron por aquí ano 2022, choveu xa de aquela setembro 2022, anda que non pasaron cousas, veñen por aquí porque están estrenando disco, así que eu creo que xa é tontería eu facer máis presentación. Os que non me coñecen xa veredes o que se ven por diante unha conversa que non ten ningún tipo de sentido, pero vamos a ver xa en pantalla a Germán, a Mauro, parte de Deleiva. Que tal, como estamos? Hola, Moi ben, boas, que moi ben. tal? Mira, teño que dicir unha cousa antes de meternos en faena, antes de ir aí xa un pouco co asunto todo, porque eu teño que mostrar o meu non enfado, porque non é enfado, pero é a miña decepción. A miña decepción non con vos, porque vides aquí a miña casa, vides a presentar o vosso traballo, vamos a falar de moitas cousas, de concertos, de música, de comida, de todo o que poida surgir, pero a miña decepción e a miña tristeza cun membro da vosa banda, o cal non hai maneira de que eu poida traer aquí a conversar. Mira que toca con xente, está en teus grupos, toca con outra xente, colaboracións que vai a tocar a guitarra, e non hai maneira de que veña. Estou falando do señor Alberto porque, joder, non hai maneira de que convenzades para ninguna entrevista, En estos horarios es imposible que él por las tardes está en la escuela, en la clase, Vale, aparte, ainda te es, cuidar. no, espera, Mauro, non sei se cousa miña, pero escoitaseche un pouco robotizado. Fatal. Vale, facemos unha cousa. Non sei se cousa miña, digo, por si Que va, acaso, que va. A min pásame igual. A min escoitaseme. a ti perfecto. Ahora mellor, non? Ahora mellor. Voche Dicía contando, que... voche contando o de Alberto mellor, mentras que Mauro amaña Dalle, dalle. ruma, non? Dalle aí. Mira, estás ti enfadado por non facer unha entrevista e nós tamén por non poder ensayar, porque ten tantos frentes abertos que non ten tempo para nada. É que loco, eu faleille, estive con el fai pouco nunha presentación dun disco aquí de Atún Blanco que mismamente ese día subiu a tocar o escenario e dicíalle, joder, tío, é que quero levarte porque estás en moitos proxectos, estás en moitas cousas, joder, estás metidos en moitas faenas que eres un dos mellores guitarras que hai aquí en Galicia. Non, aí xa me dicía, non, pero que eu non sei que vou dicir eu, macho, se tens moitas cousas que contar. Si non sabe lo que dicir que é un libro aberto, imagínate o resto. Pero bueno, eu confío que igual para o próximo disco voso ou calquera outra cousa, a ver se hai maneira, e sobre todo que ensaie con vos porque tedes por diante moito, me parece, Moito non sei, pero... Ahora escoitadesme, non? Ahora perfecto. Ahora sí. Moito non sei, pero algunha cousa hai, ao final... Sacar un disco implica presentalo tamén en directo. Así que... Estamos aí. Temos un par de datas. En unha delas imos ir á túa terra, así que xa nos Falemos veremos por aí. ahora desas cousillas que ao final dos concertos, porque claro, dicía eu que pasaches ti, Mauro, con Denise en 2022, 3 anos xa, menos de 3 anos dende aquela conversa, joder, canto tempo, como foron estes anos para vos? Porque, ainda que foi salindo algo de música, non moita, pero algunha canción foi salindo, estiveches tocando en algún outro sitio, como foron estes anos para vos? Pois eu creo que se fixeron un pouco largos, porque sí que nós ahora temos o produto que era o que queríamos desde o principio, que sempre falábamos de disco, e xa intentamos facer cando empezamos, de feito no ano 2019 sacamos un CD, pero era un CD con solo 6 cancións e demais, e máis creo que tivo bastante mérito sacalo antes de facer ningún concierto, que non tiñamos un duro e demais,
e que foi boa idea, pero queríamos algo máis planificado, algo máis de larga duración e demais, e levamos falando delo anos. O que pasa é que non fomos capaces entre a pandemia, que sí que parou un pouco as rotativas, tanto a nivel compositivo como a nivel económico, ao final, ao non tocar, pois non tiñamos cartos para poder gravar videoclips e demais, así que fomos sacando pequenas pilduras en función de como así vamos grabando e do que podíamos sacar adiante. E agora, pois, por fin, podemos presentar un disco. Bueno, aínda que estes anos tamén houbo cousiñas como bolos que para nós foron a puta hostia, tío. Non fomos ao Tsunami Xixón e ao Resurrection Fest, por exemplo, eran cousas que as que non soñábamos cando empezábamos, non? Entón, bueno, pois unha sensación un pouco agridulce, non? De lo que pudo ser e non pudimos hacer, pero ao final chegamos ao bo porto, que é onde estamos agora, non? Que era o que queríamos e co disco nas mans. A ver, chegar a bo porto e o que dicías, que, joder, é certo que todas as bandas non queredes ter un disco en condicións, e como esa cousa obligatoria, non? Que parece que hai que ter polo menos un disco, e depois xa o futuro dirá o que ten que ser, pero, joder, acabas de nomear dous escenarios precisamente nos que tocaches dúas cousas que, a ver o que depara o futuro, non? Oxalá volver a repitar esos escenarios, que veñan moitísimos máis, pero xa, ostras, estar nun Resu, estar nun Tsunami, estamos falando de dous festivales de referencia para o voso mundo, para o voso estilo, para o rock, que, joder, xa tivo que ser eso unha auténtica locura, non? Que che dija Germán. Sí, no, a verdad que formar parte deses cartéis, deses dous festis en concreto, a verdad que foi algo que non íbamos, que non estaba nos nosos plans, e que a verdad que foi un impulso para coller forzas e intentar seguir peleando contra o vento e marea para seguir compoñendo, xuntar dous pesos para intentar quitar este disco que estamos agora presentando. En concreto, no Tsunami tuvemos unha anécdota cojonuda cando subiron os irmáns de Desacato, Pepo e Pablo, a cantar con nos un tema. A verdad que sí, que un auténtico luxo poder vivir estas experiencias que nun principio as víamos moi lonxe. É que, cuidado eso, O sea, estamos falando de Desacato, dos irmáns de Desacato cantando con vos na súa casa, porque ao final estades en Asturias e a súa casa, que, non, como sempre falo aquí, non, Mauro xa o sabe, que os cantos máis cartos gañedes mellor, canto máis podes vivir da música, cantas máis cousas poidan vir, están de luxo, pero ao final esas experiencias que xa vos levades, porque, joder, estamos falando de eso, dos escenos tochos, e unha colabo con máis en directo que oye, non dá cartos, pero ten que encher por dentro e dicir, hostia, pois algo estamos facendo ben para que esta xente se queira subir con nos a cantar. Sí, xa che digo, un placer poder compartir ese momento de gloria con eles, porque aparte, claro, eles con todo o que moven alá en Asturias, na súa casa, e acababan xusto de tocar no escenario principal, e foi un push moi importante para nós. A verdad que interiormente sí que foi un placer, foi respirar aire fresco e dicir, bueno, mira, o que estamos facendo, pois, creo que estamos polo bo camiño. Aínda que non estemos metidos no panorama musical actual, pero sí que intentando levar o noso produto a todos os oídos que queiran seguir con nós. Claro, porque ten que ser complicado, non? Falamos moito, se fala moito na industria de hai que estar presentes todos os días, sacar cancións cada pouco, os discos son importantes. O feito de que se alongase un pouco esa cousa de querer sacar o disco, de, bueno, ir pasando tempo, ir collendo os cartiños, ir sacando tempo para gravar todo, ten que ser tamén, en parte, igual, non sei se complicado, non? Pero psicolóxicamente se fixo duro en algún momento de dicir, non damos chegado a esa etapa de presentar un disco. Como levachedes estes anos nese aspecto? Dalle, Germán. Como levamos? Levámolo como a gran maioría de grupos. Supoño que será sempre igual. En algunhas épocas do ano
super desesionados, porque non... Bueno, desesionados, frustrados, porque vemos que o noso produto cada vez costanos máis amosalo, que cada vez a xente está un pouco menos pola labor de escoitar esta clase de música. E por outro lado, arrimándonos entre nós, xuntándonos, cando nos xuntamos para ensayar, é como si a semana xa se vira de outra forma. Comémonos un pouco a cabeza mutuamente, pero bueno, nada, seguimos traballando para intentar que o noso produto que chegue a todo o mundo e entrar en eses públicos que non están pola labor do rock, do punk, dos estilos que nós levamos escoitando e intentando facer toda a vida. E que ao final sodes un pouco a resistencia, non? Falase moito, isto é moi recurrente, cando falamos con grupos de rock, tanto eu como calquer medio periodístico ou medio musical, pois ao final é un pouco casi obligatorio falar desto, porque se leva moito tempo dicindo, non, que se o rock está morto ou está pasando unha mala época, que é difícil, pero aí estades grupos como a vos, que a pesar de todo, seguides aí, e sois esa resistencia de, oye, ahora o que escoita a xuventud, que escoita a xente maioritariamente son outras cousas, pero que se sigue facendo rock, se sigue facendo música cañera, se sigue facendo estas cousas, que saibades que estamos aquí. Pero é que se o deixáramos porque non temos espacio no mainstream, teríamos un problema de base, tío. Nos metémonos nesto non para petarlo, ni para que nos fixera un pouco de caso. Metémonos nesto porque justanos crear, justanos compoñer, justanos ensaiar, justanos tocar en directo, justanos todas esas sensacións. Entón, eu penso que a resistencia hai moita, tío. Hai bandas, hai moitísimas. Que pasa? Que non teñen visibilidade. Non teñen visibilidade, pois, por distintos motivos. Non teríamos feito mellor tampouco as cousas do mellor xeito posible, non soubemos adoptarnos os tempos, nin tampouco os tempos contaron connosco. E non pasa nada, tío. Ao final, é o que é. O que sí que creo que sí que ten máis mérito é que somos cada vez menos bandas que temos músicos sobre o escenario. Sí. Eso sí que está cambiando un mogollón, ainda falábamos outro día, así que é unha pena, porque eso sí que se está perdendo. Esa parte da arte, da parte da execución en directo e demais, estáse perdendo. A tópica tecnoloxía e con soltar movidas e tal, pero sí que cada vez vemos menos bandas con músicos e a mellor pois así tamén hai proxectos que son máis rendibles ou o mellor invírtese noutra parte máis visual, como pode ser con peña que pois bailaríns e bailarinas e demais. Pero aí sí que creo que é a verdadeira resistencia, tío, da música en directo. É que, joder, por exemplo, Mauro, ti máis que coincidimos en festivales e festivales que non teñen que ver co rock. E ti ves, joder, cando, por exemplo, artistas de trap, de rap, cando levan, que hai moitos que agora están levando música en directo, que, pois, porque poden pagala ou polo que sexa, que están levando como Duki ou Resby ou xente deste pau, que leva música en directo, joder, o seu, sendo un estilo trap, sendo un estilo rap, sendo algo que non é rock, gaña por completo unha maneira, porque cando a música está feita en directo, xa sexa o estilo que sexa, vívese de outra maneira, Moitísimo, tío, moitísimo. Para min é dalle calidade, consigue que podes conectar moito máis co público e sobre todo pois esa parte máis xenuína, máis orgánica, tío. A min é para min un valor añadido que sin el, pois pasaríamos a ter non sei, concertos de estilo lugar, de playback puro e duro, sabes? Eso para min sería a morte da música, sabes? Mira, a ti sí que te vexo en esos festivales, pero a Germán hai posibilidade de velo en algún tipo dese festival ou morrería antes de pisalos? O son do camiño sí que che foi, No, mira, vouche ser sincero. Eu teño un fillo de 13 anos ahora mismo. Ui. Claro, o que é a modernidade, ahora nombrastes ti ahora a un... Non o vou chamar artista, pero a un que acabas de nombrar ahora, que non por faltar ni nada, pero que estou en contra de todas esas movidas e non o vou expresar. Non che podo ser super sincero. Vou intentar ir polos cerros de Úbeda. E sí, claro, como
son pai e quero que meu fillo pois este contento, pois sí que xa asistín a algún concerto Pero claro, deses. xa un pouco por esa obligación, non por Sí, querer, claro. senón porque, bueno, é o que... No, esos sacrificios de pai que hai que facer. sí, é o que toca. A ver, antes de leválo a ese macrofestival, xa o levei a ver moitos grupos en directo e xa leva toda a vida mamando a música. O que pasa que, claro, os tempos son os tempos, é complicado pelear con eso. Mira, E mira que o intento, que eu son moi fusón, intentando amosarlle a música que nos escoitamos e que nós nos criamos con ela, e bueno, unha de cal, 25 de area. mira, xustamente, non sei cando sairá, creo que en un mes ou 2 meses, pero vou dicir xa, eu falamos antes de Pepo de Sacato, falei con el para unha entrevista que se vai publicar en Mundo Sonoro, e falábamos precisamente desto, do rock, no? De se está vivo, de non, destas novas tecnoloxías, da nova época. E claro, el me dicía un pouco que claro, el tampouco está de acordo, non lle mola moito a moita da música que actual, pero que dicía, é que tampouco ao final non se pode facer moito máis que o que estás facendo ti co teu fillo, non? Ensinarlle a música que hai, ensinarlle outras cousas, e ao final, claro, todo tipo de música pop, rock, trap, reggaetón, todo isto é o que máis está metido nos medios, o que máis se ve en publicidade, o que máis se ve en todos lados, Claro, e é moi é o complicado. que claro, é que ahora mismo esta discusión teño con Mauro moi a menudo. Sobre os como está ahora mismo o sistema. Antes da nosa época, bueno, eu son da época dos 80. Nos buscábamos un pouco o que nos queríamos escoitar. E buscaba estas habichuelas de distintas formas para topar esa clase de música que a ti che enchera. Ahora mismo non buscan nada. Ahora mismo consumen o que lle meten. Quen lle mete eso? Métello a xente que realmente move a industria. En vídeos, en tema de youtubers, en todo ese mundo actual. Por eso, claro, estou de acordo co que se está movendo ahora mismo. No para nada. O contrario. Pero Sí, é moi complicado, non está nas nosas mans seguir compoñendo e intentar, no noso caso, como artistas ou como músicos, intentar captar a máxima xuventú posible, e non xuventú, pero bueno, agora que estamos falando destes tempos, vai máis enfocado a unha franja de edad en concreto, non? sí, Pero nada. dar a esa opción de que existe ese tipo de música, non? Que haxe esa opción e ao final, claro, vivimos nun mundo no que ao final as redes sociales é o que distí, non? Levanche a escoitar moitas cousas e todos nunha maneira ou noutra te acabas como aborregando, non? Bueno, pois xa está, teño isto, te acaba gustando, te acaba entrando e Claro, claro, pois xa totalmente. está, distí, Totalmente. pois, non É que, pensas. efectivamente, que a gran maioría do móvil, tío, de todo, o tempo que se pasa nas redes subindo e baixando vídeos é para que non pensen, para que non actúen, solo para que estén en modo off, estar vendo vídeos que non lle ensinan nada, non lle representa nada, o que pasa é que, claro, consúmeno e claro, o cerebro estáse facendo. Todo o que entra, todo queda aí guardadiño para sempre. Por eso son situacións na música, na actualidade, complexas, pero non podemos pelear contra todo eso. Con todo, eu vou a dar un pouco de esperanza para, sobre todo para os amantes únicamente do rock ou a xente que poida estar vendo un pouco como a situación jodida. Eu o pasado fin de semana de cando estamos grabando isto, fun aquí a Filomatic a un concerto dun rapaz que un nombro moito, que aquí a xente na miña cámara, vos na que me estás vendo creo que non, pero na miña poden ver a camiseta deles de Demencia Social, de outro grupo Not Yet e dun rapaces de Viveiro que se chaman Blacklit, que encheron a Filomatic, que non estamos falando de 1000 personas, pero encher a Filomatic pois tampouco é sinxelo encher unha sala, ben o sabedes vos que é complicado encher calquera sala. Os tres grupos encheron a sala
e non só que enchesen as salas, senón que había moitos rapaces de 15, 16, 17 anos, 18, 19, ali metidos gozando e distigo, oye, pois mira, hai xente que todavía Claro. está interesada e hai esa, igual que digo que vos sois resistencia, pois sigue habendo unha pequenísima resistencia e que, oye, igual escoita como escoito outras cousas, pero tamén nos interesa este tipo de música. Pois a eso é polo que hai que pelexar, para intentar volver a que a xente escoite música música do noso pau, quero dicir, música xa escoitan de outros grupos, pero música do noso pau, e sobre todo que se sintan identificado cas letras, que escoites unha canción e que lle busques o significado á letra, que non sean letras irrisorias que só che falan de festa, sexo, coches e cosas desas. Letras, vamos a falar un pouco do vosso disco, no? Que ao final un pouco que estamos aquí presentando, vamos a falar de máis cousas, pero vamos a xa que nomeas as letras porque vos estás presentando Al revés do mundo, este primeiro traballo largo que presentaste, este disco completo, non? Dice, falabas antes de ese EP, pero ao final isto xa é un señor disco, no cal precisamente un dos puntos fortes que tengo o disco son esas letras, que hai letras comprometidas, hai letras un pouco máis de amor, pero que joder, todas as cancións teñen mensaxe. Sí, é que eso tamén é un pouco o que nos levou a chamalo como chamamos, non? Ao revés do mundo. Ao final xa non é só a visión que temos nós da música, tamén é a visión que temos nós do que ten que transmitir a música. E a través das letras eu penso que se poden transmitir moitas cousas. E xa non só transmitir principios, sino transmitir un pouco de honestidade. A min gústame a música con letras banais, porque é unha forma de festa e demais que mola, pero é que non me apoña na miña casa. Non me inspira. Sabes? Disfrútoa, pero non me inspira. E creo que nós conseguimos plasmar cousas que sí que poden inspirar, cousas que a xente se pode sentir identificada, cousas que o mellor a xente non entende de que carallo estás falando, pero xa o feito de ti ter a oportunidade de soltarte, e soltar o mellor nun día malo todo o que tes dentro, axuda moitísimo a liberarse. E pois a parte tamén, pois a parte social que nos facemos rock. A parte social e política vai da man sempre, non a podes deixar de lado. Podíala deixar de lado se fóramos Def Leppard, estuvermos nos 80 falando de solo cancións de amor, pero non podes deixarla de lado. O que sí que conseguimos o mellor foron tamén ter cancións con mensaxes un pouco positivas, porque a veces sempre pecamos de todo mal. Negativismo, non? Do negativo, xa non só da crítica social, sino de cancións máis tristes, máis de rabia, ademais. Creo que quedou un conxunto que ten unha base común en realidad, ainda que non fora intencional, non un disco conceptual ni moito menos, pero ao mesmo tempo falamos de moitísimos pagos, hai moita variedade, igual que na música, hai moita variedade tamén no disco. O sea, non planteaxe, ti sabes, Mauro, que non me gusta moito preguntar por composición, nin por qué das cancións, nin nada, pero o sea, o disco non está plantexado conceptualmente, porque a min que a escoita hoxe levo toda a tarde dándolle aí escoita para empaparme un pouco, pues saber do que estamos a falar, non? Porque lógicamente non vou a entrevistarvos sen saber o disco, non? E a mí sí que me deu un pouco a sensación de que todas as cancións realmente tiñan como un fío común ou que sí que estaban moi unidas. E me estás dicindo que foi un pouco casualidade, por así dicilo. Totalmente, porque aparte é que nós, cando íbamos gravar, normalmente vamos gravar cancións de dúas en dúas. Entón, o mellor, te imagínate, hai cancións que se gravaron no 2020, hai cancións que se gravaron no 2021, no 22, no 23, e hai cancións que se gravaron no 24. Cada par de cancións, por dicirlo así, responde un pouco tamén ao momento no que estábamos, ao momento compositivo, mellor unhas teñen máis carga dunha persona ou doutra, as letras son distintas porque tamén compoñémolas distintos miembros, algunhas son de 2 ou de 3, outras son de todos, outras son de un, cousas así. Entón, é super heteroxéneo en realidade. O que ven sendo a composición e as letras
son moi distintos, porque ao final todos se compoñamos de xeito moi distinto e ao mellor no 2021 estábamos escoitando unhas cousas e saliron uns riffs porque estábamos escoitando esas cousas e no 24 estábamos escoitando algo totalmente distinto e saliron cousas moi distintas. Que pasa? A produción de Iago Pico, ao final hai unha serie de elementos que che levan a recordar e a topar esas reminiscencias dunha canción a outra. Que pasa tamén? Ao final a mezcla e o mastering tamén é moi parecido. De feito, algunhas cancións vellas como Erguerse e Alegre Falsedade sí que foron remasterizadas. Entón, sonan máis parecidas ahora ao resto do disco do que podían parecer nas versións orixinais, que mellor sonaban un poquinho máis graves ou o que fora. E todo eso que lle deu tamén pois un pouco conxunto. Así que non tiña intención conceptual para nada, porque ao final cada canción é de su padre e de su madre, poden ser totalmente distintas, e eu era o maior medo que tiña. Eu non quería un batiburrillo de disco. Eu prefiero os discos cando están non un disco conceptual como tal, Pero que hai unha unión, fai ou hai... de Robe, por Sí. exemplo. Pero sí que cando escoitei por primeira vez todo seguido foi como ten homoxeneidade, tío, ten sensación de unidade. É que eu digo en serio, porque sabes, foi esa primeira escoita sobre todo, non? Que a min, eu sempre o digo unha mensaxe que repito moito, xente, cando salga un disco, dádelle unha ou dúas escoitas, dúas a poder ser de principio a fin, que é como se disfruta a maioría de discos, que ao despois sempre vai haber 4 cancións, 2, 3 que che molan máis e lle vas a dar esa escoita, pero sempre hai que darlle un pouco esa escoita. Eu estaba escoitando e era como, joder, non me sonaba ningunha fora de lugar, non había esa cousa que cada unha ca súa letra, non? Con ritmo máis rápido, máis lento, ou o que sexa, non sei, podemos meternos en esos matices máis técnicos, pero sí que era como, joder, non me está resultando extraño nada desto e cuidado, é que acabas de nomear unha cousa, o sea, unha cousa non, perdón, a unha persona, porque dicíades que o disco levades tempo querendo sacarlo, costou por temas cartos, por tema tempo, por todas estas cosas que dixeches antes, pero é que me sacades un disco no que está involucrado nada máis e nada menos que Iago Pico. O sea, que para que non o coñeza, non me gusta solo centralo nesto, pero Iago Pico tan xugueiras, que Iago Pico, produtor de moitísimos traballos e un dos mellores produtores que hai aquí en Galicia, joder, que guapo, non? Poder traballar con el. Como foi? Como chegachedes a el, primeiramente? Mauro. Pois mira, eu como chegamos a el, eu creo que o propuxen eu. Estábamos debeu ser despois de sacar El último eslabón en 2019 e debíamos estar con temas novos e estábamos grabando nós. Estábamos grabando nós no estudio de Jesús, do noso baixista. E queríamos buscar alguén que mezclara e masterizara os temas. E a min creo que o que máis xeito me tiña naquel momento era que nos fixera Iago. Naquel momento Iago, pois, ahora sería imposible que che mezclara un tema grabado fora porque está a tope de curro e demais. Pero naquel momento sí que non se fixo o caso e houbo 3 temas que saíron nun EP, que é o EP MMXX 2020, digamos, que o sacamos, obviamente, no 2020. Non, sacamos no 21, vale, sí, é verdad. Pois, eso, mezclóndose os temas, quedamos moi contentos e tiñamos ganas de ir ali. E fomos ali a gravar Erguerse, e creo que nós vimos que aquelo podía ser unha colaboración que se tiña que estender e demais, e el creo que quedou moi cómodo connosco, porque se te das conta, había antes moitas bandas de rock ou de metal que gravaban con Iago. E agora non están gravando con Iago, porque Iago basicamente non ten tempo, non é porque non queira, que seguramente as outras cousas que o enchen máis porque prefire experimentar con estilos novos e aparte, pois tamén as xiras que están xugueiras ocupañe máis tempo do que podía ter antes estaba mellor máis 100% como produtor centrado aí. Entón, para nós tamén é un privilexio, non? Que siga contando con nós, que sempre que o chamemos que intente facernos un oco para irnos ali, cousa que sabemos que é difícil, porque aparte está grabando con peña moi top, moitas veces, ten grabado aí, non sei, teñenlle producido ahora temas desde a Raiden, como a Guadi Galego, como creo que aparte dos discos as tanxugueiras e demais, que estarán cociñando cousas novas. E non sei, eso tamén leva a pensar que nós algo ben temos que facer, que algo ben debemos lle caer,
é que, pois, algo bon nos terá que vir tamén desta Claro, colaboración. porque... Tanto, Sí, tanto nós a, nós a él como él a nós. Sí, Porque home, nós, por supuesto. nós desde o primer día que entramos pola porta da casa de Iago, joder, foi como topar con un colega que levas anos conocendo. Eu no meu caso, eu non o vira diante na miña vida, nin en outros proxectos que tuvera, nin nada. Sí que fomos capaces de entablar aí un bo rollo, unha amizade que se ve claramente en todos os temas que el forma parte, é un componente máis de Leiva. En este disco, a parte da grabación e da produción, tamén se involucrou en tema de algúns coros, algún instrumento por aí solto. A verdad que para nós topar a Iago foi unha das mellores experiencias dos anos que levamos con Teleiva. claro, é que acabas de dar no clavo nun asunto. O primeiro, lóxicamente, a altura que está el, co nome que ten el agora mismo, se está traballa con vos é porque sabe que hai algo bo e que o produto é bo, porque lóxicamente, home, que saque agora un disco con alguén que o disco non este ben, pois non lle vai a perjudicar a súa carreira, lóxicamente, pero ten capacidade agora mismo de seleccionar el o que quere, con quen quere, como quere. Pero o máis importante é o que acabas de dicir, non, Germán? O feito de chegar ali, non coñecelo, e ter esa conexión, estar no mesmo barco, saber ben todo o que queredes e que el vos entenda a vos como queres plantexar as cousas e vos entendelo a él para que o traballo teña sentido e el saiba o que ten que facer e vos confiedes en que toque, retoque, lle dé a volta ou meta baza e dicir, oye, pois se este tío quere facer isto, pois, oye, Sí, pois sí. é que por aí iba o tema, porque xa che digo, nós ali entramos completamente, bueno, viñamos de gravar en outros estudios e o que fixemos sempre foi levar o produto, facelo, intentar buscar o mellor sonido e acabouse. Pero con el non. Con el, desde o primer momento, el empezounos a apretar en todos os nosos instrumentos, en quitar e poñer, e orientarnos en plan, joder, métedelle mellor isto que podía quedar aquí, a ver, vamos a probar. El estuvo moi involucrado desde o minuto un, a verdade. Por eso creo que é unha boa mezcla, un aliciente perfecto para nós para poder sumar con esa persona e claro, el pois moi metido no noso proxecto, a verdade. Porque, ademais, agora o disco oxalá funcione, porque para min co conxunto e con como esa revisión dos temas xa publicados que queda todo moi guai, oxalá funcione, non, pero a industria e o mundo que falamos antes é como é, pero claro, para vos polo menos é, oye, sacamos un disco do cal estades contentos e o traballo foi ben feito e foi con moitas experiencias guais como para decir, oye, polo menos o que fixemos, o tempo que tardamos en poderlo sacar, tal e como foi que digades, vale, por a nosa parte, por a parte de Iago, por parte de todos os involucrados, as cousas foron ben feitas e agora xa, pois, que sexa o que teña que ser, non? Que para vos este quedo recordo bo, polo menos. Sí, claro, por eso creo que Mauro, podo falar por todos. Creo que a conciencia témola tranquila. Creo que nós, como sempre fixemos desde o minuto un, facer todo con traballo, con intentar facer o mellor produto posible dentro das nosas posibilidades, porque como ben sabes, Hmm. estamos moi limitadas. Todo isto é moi limitado, cada un ten o seu traballo, o tempo é prácticamente nulo, pero bueno, agora que vemos o resultado, sabemos que o traballo está aí, que as cousas se fixeron a conciencia, e a partir de aquí pois xa non depende do grupo. Sí e non. Nós seguiremoslo defendendo en todos os sitios onde teñamos a oportunidade de tocar, que cada vez é máis complicado, e que a xente lle entre e que queiran apoiarnos en este proxecto.
Mira, outra das novidades e outras dos pequenos saltos, non? Que por moita xente igual lle parece unha tontería, pero, ostras, é algo, eu creo que positivo, é esa fichaje, non? Por Toxo Verde, esa entrar un pouco no mundo da súa man, desta xencia, que para min eu os coñezo e son xente maravillosa. Supoño que tamén para vos, non? Que haxa alguén, igual que no caso de Iago, non? Que haxa unha xencia que diga, oye, pois quero traballar con vos, quero facer o que sexa, non? Que estén a facer, pero ter un pouco esa axuda ou que xa haxa alguén alleo tamén que diga, veña, vamos a facer cousas. Tamén ten que ser algo positivo ou algo que vos dá ánimos e folgos para poder defender eses dietos e poder dicir, pois vamos a seguir loitando, vamos a seguir facendo as cousas. Sí, totalmente, máis, a ver, eu xa traballar antes con José, non? E por iso tamén sabía, tanto eu como Alberto sabíamos que era unha persona de fiar, que daba justo estar con ele antes dos conciertos e que buscaba pois sacar os proxectos adiante, e tanto el como a Clara, pois, joder, son xente super xoven, que están prácticamente como quen di empezando Sí, en este mundo, un sí, mundo sí, que está sí. cheo ademais de tiburóns, non? Ao final hai xente que se come, que se reparte o pastel tanto do, pois, un pouco nas subvencións e demais, como tamén dentro dos propios festivais. Eles están intentando pois remar para entrar aí. E teñen un catálogo variadísimo, no que hai bandas super válidas. E nada, eu confianza máxima en eles. Non, tamén hai que ter en conta unha cousa. Moitas veces falamos da importancia non da figura dos managers e demais, pero un manager tampouco non fai milagros. Non, está claro. Con algo banda o mellor distí. E como carallo isto conseguiu funcionar, home? Porque el manager tal, vale, pero en xeral para bandas Contactos e do noso... contactos. Contactos e contactos deses manager Claro. De, que temos nas cabezas de tiburóns, contactos de contactos e los meto a mis chicos sí, pero Claro. e a mis chicas. despois ao final, a ver, lóxicamente depende a que niveles, non? Canto un nivel máis alto, pois máis fácil meter os grupos aínda que non funcionen, pero que a vos metan en X festival, X festival, X festival ou a telonear a X banda o que sexa, se despois o voso directo é unha mierda e o voso produto non vale para nada, vai chegar un momento no que sí, vos van a chamar Claro. para festivales porque ides no pack de X artista máis top, pero a realidade é que a xente vai a ver que tocar esas X horas e non vai a haber nadie que vaya a ir a vervos porque vai dicir, estes chavales suben ao escenario e dá vergüenza velos, o sea Sí, que non, que o que que tes, diciste axuda, pero tampouco é tan definitivo. claro, é que tes que justar, tío. Si non justas, si o teu rollo non justa, non digo que estea ben feito ou mal feito, eso ao final a música tan subxectiva, os gustos son tan subxectivos que é difícil de determinalo, pero non se pode facer milagros, e despois o que sí. Eu penso que Toxo Verde o que sí que pode conseguir é enfocarnos un pouco cara a certos festivais que son máis de nicho, que son festivais o mellor máis pequechos, nos que o mellor nós nunca pensaron en nós ou nunca nos tiveron moi en conta, e que sí que me gustaría que se nos puidera abrir a porta de cara a algún deles. Non penso que vai isto ser un punto de inflexión que flipas, porque tampouco non creo que o disco vai de repente a petalo, porque non hai público, porque en Galicia non hai público para empezar. Eu penso que o produto que ten calidade abonda, pero sin público non podes ir a ningún lado. E nada, nos encantados de que nos deran a oportunidade de traballar con eles, creemos que están facendo un curro guapo, e agora que dei a froitos, porque os froitos xa non son solo para nós, son para eles tamén, e ao final quedámonos co que sempre nos quedamos co a xente que topamos no camiño, e que nos apoia, que nos apoiamos mutuamente, tío, eso é para min o máis importante, non de isto, tío. É que, A joder, comunidade que creas. xa non me abades agora, non? Managers tiburóns, hai moito tiburón no mundo da música, en xeral, managers, grupos, artistas, hai... non digo a nivel Galicia, digo a nivel Sí, internacional, o sea, hai cousas moi complicadas, sempre se fala, non? Que xa é jodido, como dicía Germán, sacar un disco, tedes os vosos traballos, tedes a vosa familia, tedes as vosas cousas personales, é moi difícil facer todo como para que calquera cousa, estar cunha axencia, estar vos, ir a un festival, buscar un telonero, telonear a xente, todas estas cousas como para facer as amalas e non ir todos de unha e disfrutando do camiño e que a experiencia sexa positiva, polo menos
o que se este a vivir. O futuro será como sexa, pero o que se viva que sexa algo agradable, que non sexa unha experiencia mala, non? É que, Sí, sabes que claro. pasa tamén? Que ao final, a ver, nós non o podemos dicir tampouco moi en alto, porque tampouco non vivimos desto, bueno, quitando Alberto e demais, pero sí que hai artistas grandes que din que sinten moitísima ansiedade e que están con problemas de depresión e demais, porque o último que fan é música. Perden moitísimo máis tempo con outras cousas cando eles se meteron en isto porque o que lles gusta é a música. A ti non che gusta crear contido, mellor. A ti non che gusta andar con rollos de prensa, non che gusta andar buscando concertos, mirando estadísticas de Spotify seguido para ver como puedo mejorar e cosas por el estilo. A ti o que che gusta, de verdade, é crear Algoritmos, e tocar. E eso, algoritmos entrenados que non nos entenden nin eles mismos. De efectivamente. cando publicar o anuncio do disco, cando publicar o anuncio do mes, Claro, non? Estas cousas é que que... é que Si, nos sin é que nos vimos sin estas lle deron semanas, 30 likes ou 21, claro, a situación actual, tío, que é máis... Perdón, Mauro, que che corte. Nos de feito, na nosa zona hai un dito que é o coma quen. Utilízase moito o coma quen. A mí non hai que me quite da cabeza que hoxe en día o coma quen funciona máis que nunca. O de vender o teu produto, de gastar o teu tempo en esa clase de cousas, de algoritmos, de redes sociales, con vídeos cortos e todo eso, está máis a orden do día. Por eso a industria claro. está toda corrompida polo O que sistema. pasa é que a nós tamén nos pilla, non? Porque ao final, Claro. estas últimas semanas, o curro que fixemos foi de todo menos musical. Sí, totalmente. Porque entre merchandising, hai que pedir merchandising, hai que decidir estas cousas, hai que preparar prensa, preparar tal, entrevistas e demais. Música como si nada, sabes? Entón, o feito de ter alguén que che poida mirar o tema de booking, o xeito de ter unha axencia detrás, é que che descarga moitísimo, tío. É olvidarte de a ver se me contesta este paisano ou interesouse este festival, a ver se cae ou non cae. É que todo o que podes descargar, tío, para poderte centrar máis na música é positivo. É que é complicado, non? Porque eu creo que moitos estamos en contra ou estamos que non queremos entrar nesa roda dos algoritmos, de publicar desta maneira, de facer X vídeos, de facer X cousas. A mí, por exemplo, unha cousa que me cansa moitísimo ter que publicar unha conversa e pensar en, teño que publicar nesta hora porque nesta hora é cando igual hai máis xente, ou vou facer En unha esa franja historia. horaria. E a mí me tocas a de feito, hoxe, por exemplo, estou subindo contido ocasional a TikTok, e subín un vídeo ca xenda do fin de semana, e os meus vídeos teñen 400, 500 visualizacións, máis ou menos, tal, todos, e subín o vídeo hoxe por a mañan ás 10 da mañan, que cando podía, porque nun momento libre do traballo, jefe, se bebes isto, foi un momento no que estaba no baño, o sea, non pasa nada. E dixe, vou subir agora porque despois vou estar agobiado todo o día, non vou ter tempo. Subín o vídeo desde a mañán, que nunca subo desde a mañán, a estas horas 15 visualizacións. E é como, joder, que pasa aquí? Que parece que te obliga, non? Un pouco, ainda que non queiras, dunha maneira, tens que estar metido nesa roda, porque senón, se xa, sobre todo no noso caso, é difícil chegar facendo a música que facedes, se xa non estiverades en ninguna red, ni en ningún lado, xa é camiñar no deserto. É imposible. É É que hai que buscar un imposible. equilibrio. Hoxe día é imposible. Antes podías coller os teus bártulos, facer unha chamada de teléfono, sempre iba a haber algún bar, algún pub donde che deixaran ir a tocar, porque era así. Hoxe en día xa non te digo as salas importantes, que xa é prácticamente imposible, pero moitos festivales contratan a público por escoitas en Spotify, cantos... Joder, tío. Tal cual. Si non lle das a oportunidade, eu desde aquí reivindico que nos veñan a ver en directo, tío. Que deixen un pouco de lado... cantas visualizacións ten o último vídeo de en YouTube? Ten 3.000. Son moi poucas. Cantas reproduccións teñen en Spotify? Non sei, 400 mensuales. No, ven a ver, dame a oportunidade de poder tocar e venme a ver. Por lo menos unha vez. Claro, venme a ver e despois toma unha decisión. Pero venme a ver. É o que hoxe en día fai 15 anos
cando eu tocaba con outro grupo, joder, mira que era complicado facerse ver por aí, pero creo que era máis fácil que agora. Había moitos máis bares que as portas abertas para poder deixarse ir a tocar. Porque había máis público tamén. Sí, bueno, pois porque había máis público. Sí, pero Pero sí que é bueno, certo que agora non, se pode... había, posiblemente puderas ir a Puebla do Caramiñal e houbera 40, que se cadra ibas a Boiro e había 30, e tocabas en Ourense e había 27, pero era 27 que che iban a ver porque querían ir a verche. Claro, Non claro. che iban a ver Ainda que non che 300, conocera. claro, porque lle gustaba un pouco ese estilo. Ahora mismo é solo 4 colegas van a un lado. Bueno, pois como será ese grupo? Pero como van eles vamos, no? Intentaba ser xente un pouco máis buscar Sí, agora as habichuelas para poder buscar esa clase de música. agora a xente Pois, ve a programación de X sala e como non coñezas ou o que diste non, a xente igual entra Non vas. e ves o número de ointes e nin sequera a xente se molesta porque xa diste, bueno, pois escoitame un pouco en Spotify a ver se da do teu pau e veme a ver en directo. E que a xente igual, como ve, buah, este ten 100 ointes, que puta mierda debe ser. claro, E iso é jodido, claro, esas son as decisións que se toman agora. A publicidade move todo, a un grupo como a nós move toda a publicidade. É así. Nós non temos a capacidade de poder chegar a esa clase de promoción. Gracias aínda a ti que nos estás dando a oportunidade de estar hoxe aquí falando en directo, explicando un pouco as nosas inquietudes e amosando un pouco o noso produto, pero que non... Ahora hai máis facilidade, chamémoslle así, máis facilidade para darse a conocer. Pero é que como hai tanto e a xente non lle presta atención a nada, non retrocedemos. É que eso é a época das redes sociales e posiblemente sexa a época menos social que Efectivamente, se está vivindo. totalmente. Porque é así, igual que eso, ahora é moi fácil publicar música, eu podo, sempre digo este exemplo, non, como un micro de mierda, o meu ordenador de mierda, collo un programa, me gravo, collo unhas bases que non lle gustan a Mauro, pero collo unhas bases gravadas, e subo unha canción, e é moi fácil subir a canción, pero claro, a ver que me escoita, ou a ver como consigo chegar a xente, por moi fácil que sexa facer algo agora. E Sí, claro, é que a tecnología antes comentaba Mauro que a música en directo, non? Os músicos, nós somos cinco componentes, cada un co seu instrumento, e hai que xuntarse para que todo vaya en conjunción. Ahora mismo, co que acabas de dicir ti, un autotune potente e que sea música actual, pois mira, lánzalo desde a túa casa sin ter nin puta idea de nada, pero bueno, mira, son os tempos. unha cousa que quero comentar, porque varias cousas que antes de ir poñendo xa o peche á conversa, porque claro, este disco, que cando a xente este vendo isto xa está fora, vou a lembrar, como sempre, que na descripción do vídeo vai a aparecer as vosas redes, estas que estamos falando, vai a aparecer as plataformas digitais para que poidan escoitar o disco, xa vai estar o disco publicado uns cuantos días. Hai unha colaboración que, joder, estes días poñedes en redes, non? Que colaboración é e tal. Como se deu? Bueno, como se deu? Imagino que como se deu porque seguro que hai moita relación, non? Con o Lemon Olius Dub, pero en que momento se vos pasa a dicir vamos a facer isto? É algo que levábamos moito tempo dándolle voltas. E para nós, vamos dicir xa nombre, vamos dicir todo, porque xa se quitou o disco. É Julio Ula, cantante de Monolius Dub, antiguamente cantante dun grupo que chamaban Kertuler, que era bueno, os seus componentes eran de Noia e de Ponte Nafonso. É un amigo de toda a vida. É un chaval que un pouco vou polo pau de Iago Pico. Nós metémonos en isto da música por placer. E o que queremos é xuntarnos con xente que estamos super cómodas. E Julio sempre foi un chaval que
que sempre que nos coincidíamos en algún bolo, que tocaran eles ou que tocáramos nós, ou que nos víramos por aí de festa, sempre era unha alegría. Nada, saleu este tema en concreto, Cerebro Destruído, que había unha parte que queríamos facela un pouco máis fora de todo o que tiñamos nós no disco, surgiron nombres, intentamos contactar con alguén que estaba máis enfocado a ese estilo de música, non pudo ser, xa falamos con Julio directamente en plan, mira, tío, queremos si ou si que fagas algo, fai o que che dé a gana. Fixiño unha chamada un día a eso das 11 da mañán e ás 4 da tarde xa me mandou 4 ou 5 ideas cojonudas, escojonándose. Moi ben, moi ben. Julio é un cielo, é un chaval de puta madre. Tanto Julio como Mon, pero en este caso en concreto que falamos de Manuel Urdop e falamos da nosa colaboración, pois estamos eternamente agradecido. Joder, que guai. O sea, me mola un pouco, volvendo de antes, non? Este bo rollo, estas sinergias que igual poden parecer que nunca se van a dar e que se dean simple, máis que nada, non polo resultado que pueda ser musicalmente, senón que sea, oye, nos levamos ben, por que non vamos a colaborar? E por que non? É Oye, que É co isto, que te quedas, tío. claro, isto é unha cousa que nós apreciamos moito, que tema de músicos, o tema de personas, xa non é músico, sino un tema de personas que están un pouco relacionadas en este mundillo. Moita xente super reacia a crear un pouco de amizade, a xuntarse e falar de cousas bueno, que a todos nos incumben. É que mellor que xuntarse con xente que sea do mismo pau que ti e charlar e botarte unhas risas e tomar unha cerveza e o día siguiente poder toparse camiñando por Coruña que te botes unhas risas. Bueno, iso é o bonito. Aquí estamos para isto son 2 días. E non entendo a xente que non sei, con esas rencillas, con esas xa non sei se son envidias, porque envidia creo que non sería a palabra, pero sí que hai ese recelo de querer falar no, é que eles son tal e nós somos cual. No, tío, si somos todos si, de aquí, non é... si ao nivel do 90% de artistas e bandas en Galicia, ou incluso 95%, o que vos levades, uns poderán gañar un pouco máis de cartos, pero tampouco se están facendo ricos ninguna ou prácticamente ninguna das bandas de Galicia que puedan vir á mente, o cal, por que non levarse esa experiencia da xente, de que digas que sona moi Mr. Wonderful, non? Pero oye, xa que non nos vamos a facer ricos, xa que estamos perdendo máis cartos dos que vamos a poder recuperar seguramente, pois por que non pensar dentro de 20 anos e dicir, joder, pois mira, chamaros entre vos, mismamente xa a banda ou con calquera outro e dicir, oye, que queremos tomar algo e falamos da vida, do que nos tratou a vida e te lembras de cando gravamos esta canción, te lembras de cando Sí, claro. tocamos neste sitio, e xa está, e iso é bonito. Ese debería ser o objetivo, e non as rencillas e os malos rollos que algúns poden profanar por aí, non son cousas que, mira, intenta non facerlle mal a nadie, tío, intenta o contrario, Tal cual. buscar unha amistad, si non é unha amistad, algo cordial, algo que, sabes, non... Xa ben, tampouco vas a ser amigo Claro. 100% de todo o mundo, porque tamén é imposible, pero que eso, que diste, non, que te cruzas con alguén nun lado e digas, hostia, Pero bueno, puta, puta madre, guai. Se non vas ser amigo, polo menos non seas enemigo, non, Sí. non fajas por ser enemigo. Tal cual. Tal cual, tal cual. Mira, unha cousa que pode pasar cando este publicado isto é que o que vos vou a preguntar agora xa estén agotados. Feito, non sei como estará neste momento. É porque o lanzamento do disco ven acompañado dunha serie de 150, non? Me parece. Unidades limitadas do disco en formato físico con diseño que teño aquí apuntado de Miguel Duarte, pode ser quen se cargou da parte visual. Joder, edición limitadas, quen consiga unha desas, que se están todavía disponibles cando salga isto a través das vosas redes, imagino que cando se poden conseguir, joder, que consiga unha delas, quen teña unha delas, oye, o xeto que oxalá dentro dos anos sexa de coleccionista,
vai ser un afortunado. Que na teña en formato físico vai ser un afortunado. Nin el mismo vai saber, nin el, nin ela mismo van saber o afortunados que son hasta que pejemos o pelotazo Que, é todo cachondeo. Pero sí, a ver, queríamos seguir un pouco... somos un pouco clásicos. O formato físico sabemos que está un pouco soleto, pero creo que o currazo que fixo Miguel Duarte había que amosalo, había que plasmalo de algún xeito. Barallamos o tema de vinilos, pero agora mesmo co tema da grabación dos 4 videoclips que fixemos, que despois falamos deles, moito curro, por presupuesto non chegamos ao tema de vinilos, pero é que, sí joder, que o dos CDs queríamos ter algo na man para poder amosar, e mira, este é o noso produto por dentro e por fora. porque ao final Spotify e demais plataformas están aí, pero telo físico, non dicir, vale, isto é o que fixemos, dá outra entidade, non, ao traballo, xa como, mira, É é que real, está aquí. dando valor, tío. Ainda que os tempos cambiaran, hai cousas que nunca cambian, tío. Sigue habendo xente que ten ese afán melómano, coleccionista e demais, que sei, que lle mola ter os CDs físicos, e despois tamén sigue habendo xente que quere, ao mellor non lle importa tanto o tema físico, pero que quere O apoio. colaborar contigo. Sí, claro. E nós pensamos que non hai mellor cousa para colaborar, aparte de vir aos concertos, que comprando os propios CDs, que ao final é o resultado, non, do traballo de todos estes anos. E nada, aparte que o tema de sacar CD, de sacar disco tamén parece que hoxe en día non o está facendo absolutamente todo o mundo, porque aparte queremos moita inmediatez, non? Queremos cada 3 meses que hai que sacar un single, porque senón en redes te mueres e demais. Pero ao mesmo tempo, parece que o feito de sacar un disco non só lle dá valor ao teu proxecto, senón que moita xente empeza a tomarche un pouco máis en serio. E eu estou notando esta semana que xente a que lle levo mandando notas de prensa ano tras ano tras ano, cando sacamos single, ou videoclip, ou concertos e tal, non nos respondera ou non nos fixera nin caso hasta ahora, hasta esta semana. Xente que, bueno, Cositas. de feito, hubo algunha anécdota graciosa de podo poñer esta canción tal antes de que saque o disco, eu pensando, pero a ver, se esa canción xa foi single e xa saliu, xa che mandei a anterior mensaxe que teño tú e que tens miña de hai uns anos, é porque che mandei esa canción, No, sabes? no. Son esos momentos nos que che Canción con ofende, vídeo. pero ao mesmo tempo tamén pensas, bueno, ahora estamos facendo caso, parece que estamos facendo as cousas ben. Así que tamén eu agradezo a toda a xente que nos vai botar unha man para espallar todo isto, non todo vai ser botar pullitas, quero dicir, pero foi unha anécdota Sí, a ver, curiosa, non? no, Graciosa. máis alá da posible puñeta, pero sí que é gracioso e, oye, como, hostia, que esto xa salir. Ah, pues sí, mira. Sí, Claro, joder, porque eso é verdade. Parece que o tema de compoñer isto que é un cachondeo, que o fai cunha libreta e un bolivic, que o grava nunha mini cadena rec play. E non é así. Hai moito curro detrás, pero moito curro. E non se por moita xente non o aprecia desa forma, nin lle dá a valía que realmente ten. porque é que, joder, sempre se di, non, en moito tempo son cartos, os discos, xa sacar un disco é carto, o vinilo, joder, o vinilo, eu estive outro día vendo unha reportaxe, falaban de presupuestos, de cartos e tal, hostia, e cartos, e canto menos se faga, máis custo é Sí, calquera das cousas, porque, por eso non os fixemos tamén, non? Porque non nos iba a compensar facer unha tirada de 50 vinilos, porque máis non íbamos vender tamén seguramente, non? Non nos fixemos, pero ca promo que estamos facendo estas semanas co tema do CD, a min xa moita xente, non podo dicir un número, pero moita xente me comentou o tema do vinilo. eu, Sí,
É algo que se venden, que se pode vender máis vinilo que CD hoxe en día incluso, claro, Nós como Atosai vendemos moitísimos máis vinilos que CDs, pero moitísimos máis. claro, o que non o temos témolo aparcado de momento, pero sí que Non non está está, descartado. non é descabellado, claro, non é descabellado facer unha tirada, e sobre todo unha tirada enumerada da peña que o queira, e depois veña, pois facemos tantas, e ti eres o número 4, vai Sí, ser o vinilo igual número 4, e vai ser único o teu vinilo. un pouco que fixeches co cortaventos, non? Igual pasar unhas Efectivamente, semanas e dicir, oye, canta xente quere, pum, efectivamente. pois mandade metal, e incluso pois hai que Claro, facer, pois oye, unha reserva ou tal, e despois xa fabricar, Claro, hostia, pois eso, por exemplo, unha numerada, metelle algún claro, detalliño claro. no diseño a cada unha, un debuxiño, ainda que sexa un debuxo daquela maneira, pero algo especial, pois pode estar guapo. Eu, por exemplo, son moito máis de vinilos, que de discos. A xente, vos non sei Sí, na vosa cama se vedes. Eu agora antes teño un tocadiscos de mierda estes de maletín que son de aguja de xoguete para empezar. Agora comprei un tocadiscos xa moito mellor, cun altavoces xa un pouco máis tal, e eu outro día chegoume esta semana e o primeira tarde que tiven o tocadiscos aí co vinilo, cos tos vinilos, teño 30 vinilos xa, e aí poñendo cada un, disfrutando, e dá outro, joder, se escoita é música que eso, distinta, se escoita claro, música distinta. claro, eso é apreciar a música, seguir tendo sentimento por escoitar música, comprar música, escoitar música na casa tranquilamente, eso non se debería perder nunca. Mira, outra cousa romántica, que é o que comentabas ti antes, os videoclips, non? Que tamén vos levan cartos. É unha cousa tamén un pouco romántica, porque agora tampouco se fan tantos videoclips como se facían antes. E, joder, a min me flipa ver os videoclips. Certo que os videoclips non os ves todos os días, non? Os ves a mellor un par de veces, e xa quedan aí un pouco apartados, non? Pero a mí me flipa cando os grupos sacades un videoclip, porque claro, un escoita a letra, escoita a canción, escoita a música, un se pode facer a idea de como representar físicamente ese tema, e me flipa a visión que lle podedes dar no voso caso, outro grupo, non? Como levar o videoclip ao directo. Para vos é importante tamén eso, non? O representar as cancións cun vídeo dunha forma que se poidan darlle outra vida ou outra historia a que pode ser a canción original, non? totalmente. Xa non é só un valor engadido, sino que é redondear unha obra artística, porque ao final estás involucrando máis sentidos, non? Se involucras solamente o oído, pero estás involucrando o sentido da vista, que sobre todo hoxe en día entranos todos ou todo polos ollos tamén. O que pasa é que sí que sempre o ves tamén como unha ferramenta promocional. E como ferramenta promocional, hoxe en día, a nós, polo menos, unha banda do noso calibre, non lle compensa porque é o que dis ti. Ao final ti sacas o videoclip en YouTube, e a xente vai no ver unha ou dúas veces, porque o resto de veces que van querer consumir a nosa música seguramente vai a consumir a Spotify porque é máis cómodo, xa te salí en listas de reproduccións e demais. Non vas directamente a YouTube ou buscar o videoclip de tal. Ese é o problema, que morre ás 2 semanas, xa morren. Pero eu non sei, eu quero me resignar, non? Somos a resistencia en moitas cousas, pero quero me resignar a que tamén o audiovisual ese concepto que tamén que se perda, sabes? Porque a min mola mogollón cando saca unha banda un single e o escoito tan só cos cascos, pero cando vexo un videoclip tamén me flipa, joder, o videoclip dos Architects que sacaron onte ou antonte, non sei que día foi, xa debín ver 4 ou 5 veces. Que pasa? Vino 4 ou 5 veces esta semana e agora vou escoitar a canción durante o próximo ano 80 veces, pero van ser todos en Spotify. Sí, sí, claro. Ese é o problema. Sí, porque Sí, Pero bueno, totalmente. YouTube axuda moito a que se poidan ver os videoclips por exemplo, en móvil, non? Co tipo de app que teñen, que como non a podes minimizar, non sei que, complica máis tamén, o sea, xa a tecnoloxía tampouco axuda nese caso a que se poida disfrutar sí, moito máis. eso depende se pagas o premium ou non pagas o premium. Claro, pero os que somos pobres, pois o premium. Eu son pobre, pero non son, como dicía Héctor outro día, eu son pobre, pero non son miserable. Entón pago el premium porque me cunde el premium. Eu prefiro pagar o premium e outras cousas. Eu, por Bueno, exemplo, paga o meu irmán, non Spotify, pago. sí. A Non nos caballo, digas, así sí. non nos dijas que quedabas de puta No, é madre. que Hombre. quedabas de No, puta madre. O sea, estabas me deixando a min mándame de decir. receta de vez en cando, pero eu de vez en cando dime, faime un bizum de 6 euros, de non sei que, fago un bizum de 6 euros e listo, pero Sí, de vez en cando, nin tan mal, oye.
Está ben, está ben. No, sí, porque non creo que o teña en España. Non creo que o paguen en España. Mira, futuro. Futuro e presentación do disco. Non sei se xa podes falar ou Sí, non sí. de cando e como se vai a poder presentar o disco, de como se vai a ver, que días, cal é esa parte que estamos falando, non? Que a xente escoita o disco agora e diga, va, está guai, non está guai, pero que diga, vamos a ver o directo, onde se vai a poder ver? De momento temos a presentación, temos dúas datas. A primeira é o viernes 7 de marzo na Sonar en Santiago, e o 14 de marzo, viernes tamén, na Filomatic en Coruña. A partir de aí estamos estas semanas comenzamos a mirar algo máis a ter algúns contactos a maiores, que todavía non podemos decir, nin temos nada cerrado, pero sí, de momento, eses dous viernes, 7 de marzo, Santiago, e 14 de marzo, Coruña. Bueno, xa dúas datas e dúas salas curiosiñas para poder vervos, que estamos falando de dúas salas das máis míticas nos últimos anos, das que máis de están tendo e, oye, o sea, que a xente anote esos días e non hai excusa, Santiago Coruña, polo menos xa para vervos neses primeiros concertos, neses primeiros rodaje, non? Un pouco que son os quizáis non máis especies, porque oxalá veñan moitos máis especies este ano, non? Pero esa cosa de presentar un disco, joder, ten que pasar por dentro nervios e ilusión, non? Sí, é máis, ao final hai un certo nivel de presión, non? Porque como vai ser un directo super novo, hai que preparar os temas, vai molar ver unha vez que acabes o concerto e dixas, bueno, saliu bastante ben. Se non digo que vai a salir perfecto, porque seguro que non, pero espero que salga bastante ben. Esa é Segundo unha que frase moi é unha, contento. é unha frase moito de grupo, Bueno, que tal? Bueno, Man, sí, Claro, nunca vai oh, ser perfecto. saleu bueno. Ainda que estuvera de Nunca. puta madre, sempre sempre vai está a haber nosa algo. Claro, claro. autocrítica. Buah, en aquela canción, que tal, que non me acordei. Vamos con moitísima ilusión, con moitísimas ganas. Vamos a mostrar o noso produto que levamos mogollón de anos currando, vámoslo botar fora. Vámoslo botar fora e queremos ver ali a máxima xente posible para que nos vexan en directo, porque consideramos que somos unha banda que no directo ganamos. Hai que eso mola. Aí queda o mensaje. O mensaje promocional é ese. Somos unha banda que en directo que gañamos. Que nos Que veñan a ver que cada un que quita as súas propias conclusións, pero que unha banda. que a xente lle pode parecer unha tontería, pero non, o sea, cando unha banda gaña en directo e non todas as bandas, nin todos os artistas solistas, nin toda a xente que fai música gaña en directo, hostia, eso mola, porque non Eu todo teño o mundo é moitos capaz de leválo ao directo ben ou pasan cousas, pero cando se eu pode leválo teño ben, moitos claro, teño moitos referentes que no coche ou na casa escoitando os que me mola mogollón e despois velos en directo e dicir, joder, tío. E logo non se podían esforzar un pouco máis en preparar isto. Pero bueno, nós creo que o que un pouco do fío do que falábamos, que o que facémoslo con pasión, tanto a grabación como o directo, vamos co produto a muerte, hasta onde cheguemos. pois a xente que este atenta aí para comprar as entradas, eu, como a Filomatic me quedo lá da casa, tirarei por Coruña, que non descarto e facer doblete, pero Coruña, se non pasa nada, contade comigo ali para cantar, para saltar e para facer algún pogo e algunha cousiña que toque polo medio. E xa para pechar, para non roubarvos moito máis tempo, eu creo, a Mauro xa lle preguntei isto na última ocasión que estivo, porque claro, ao final Mauro é casi un residente máis da canle, porque unha Non, cousa é non outra. cambiou nada, non cambiou nada. Do que me preguntaches non cambiou nada. Eu sigo comendo a pizza. Eu vou preguntar a Germán o test psicolóxico da canle, que é un Pois, test pois
Por psicología vamos jodidos, tío. Pois, É moito máis fácil do que pensas, Germán. ti xa verás, é un test que Adiante. ten unha base científica moi importante, vale? Eu sempre digo, está con estudios contratados a universidades como a de Corme, a Universidade de Malpica, a Universidade de Monte Alto, universidades top no seu ámbito. E entón, eu vouche preguntar, despois vouche dicir se és unha persona psicópata ou non, vale? Isto xa digo que está basado en estudios. Ben guai para na que estamos, estamos grabando isto de noite, e ti agora tes que cenar. E tes na casa únicamente leite con cereales. Tes a opción de cear leite con cereales ou baixar a calle, camiñar media hora baixo chuvia, a coller a tua comida favorita nun local. Pero tes que ir media hora, coller a comida feita en sitios de dudosa... Bueno, a ver como é ese tipo de comida, e volver baixo a chuvia tamén para casa a comela. Que prefires? Comer a tua comida favorita aínda que teñas que camiñar e este feita daquela maneira ou os cereales con leite? Teño que responder unha desas dúas. Unha desas dúas. Non hai unha maiores. Solo esas. Eu teño unha maiores. Vale. Vou para a cama directamente e olvídome da fame. Vale, bueno, pode valer como opción. Vale. Como psicópata pode valer, sí. Sí, por ahora vai pintando que eres ese lado. Vamos a ver esta outra. Cenas unha pizza. Quedades, por exemplo, para un ensaio ou tal, cenas unhas pizzas, sobran uns cachos de pizzas, ides a sair un pouco de festa, ides a un festi, estes aí de noite, tomais unhas bebidas espirituosas e ti volves. E tes eses nacos de pizza que sobraron da noite anterior. Volves con fame. Contemplas comer eses anacos de pizza ou irías tamén para a cama directamente? Sin duda, quentaría no microondas e comería a pizza como estuvera. No, hombre, no. No, no microondas no, joder. Xa directamente meteu o microondas. Eu xa... Sin duda, sin duda. Por que? Pero non o dudo, porque eu son de comer a comida un pouco quente, tío. E a pizza non me mola vela aí zapateada. Como a pizza tal como... Sempre que sea pizza xeitosa, non calquer pizza. Vale. Se é unha pizza... Mira, vamos a indagar un pouco máis. Se é pizza con atún, vou directamente para a cama. Hostia. Non a podo ver diante. Creo que xa non fai falta preguntarlle nada da tortilla nin hostias benditas porque psicópata absoluto, Mago. Psicópata absoluto. No, o do atún é verdade. O do atún sí que é verdade, sí que non... Non A ver, como comprenderás, unha banda de rock que vai tocar por aí, que cena, que é o máis rápido, que tal? Vamos pedir unhas pizzas, pois é o típico, non? E Germán sempre é como, con atún non, porque o atún frío sí que lle gusta. Pero quente non. Quente non, tío. Bueno, oye, Quente aí xa cando hai esas manías ou esos gustos un pouco tal, aí xa, bueno, non pasa nada. E o único que espero é que non estean vendo isto a peña do Osa do Mar ou da Feira do Bonito de Burela ou algo así, porque senón xa non nos levan, No, pero a xente do Osa do Mar, eu creo que un pouco de atún frío poden poñelos en cociñar sen nada, malo será, non? Que... Un tartar un tartar de atún, que pasa que non é o mismo bonito de Burela que o atún de lata do Mercadona, sabes? Eso é verdad. Eso xa, eso máis calidad, cuidado, eso vale moito máis. Eso vale moito máis. E última pregunta, ainda que xa creo que xa queda claro que estamos ante un psicópata, que non pasa nada, porque é un psicópata que está sacando un discazo da hostia, co cal tens que ir a escoitar sí ou sí, e tens que comprar entradas para 7 e 14 de marzo, xente, compra de merchan e apoiade. Tortilla e patacas. Con cebola e sin cebola. Non hai tampouco unha terceira opción, non? Pode valer... Veña, va, vou ca terceira opción. Con tortilla de patatas, co que queiras. Vale. Sempre está buísimo. Ben. Aquí sí que existe esa opción. Vale, está perfecta. E agora, feita ou máis estilo Betanzos? Intermedio. Intermedia, sí. O sea, pero mazacote non. Das dúas formas a papo ben, porque é unha das miñas comidas favoritas, pero preferencia entre medias, nin moi crudiña, nin tampouco moi feita. Bueno, non pasa nada, a ver,
pouco psicópata, o da pizza, aparte, o feito de a pizza directamente xa sen preguntarlle xa el, Sí, xa. oye, non se avergüenza. Pensando na de xamón e queso normal de sempre, a margarita ou unha Claro, pero é que no normaliña. microondas, o problema, Germán, hai que explicar, no microondas queda blandurria. Hai outras formas. Claro, se pode Da quentar rico. un pouco Sí, nunha pero sartén, para, eu póñome en contexto. A pregunta era, Sí, unha a pizza do día última hora, anterior, sí. ti chegas dun festival, mira, chegas dun festival ou dun concierto como chegamos veces abondas, de feito nos para isto é un secreto que o aprendemos cando estuvemos de gira con Iron Maiden polo norte de Nova Caledonia. Sempre que vamos a tocar algún sitio, facemos primeiro unha paradiña nun súper e compramos algo de dulce, algo fácil para o chegar, era algo que... eh, claro, tapar aí o furadiño e meterse na cama. Claro, En este porque... caso, en este Pero caso por non qué? paramos no supermercado, pero había un par de pedaciños de pizza, habrá que pelearse por eles para tapar o furado e ir para a cama. Claro, pero o de ir ao súper tamén o fan algúns, tamén o fan, porque non aguantan hasta a hora dos callos. Tamén, Pois hai algún tamén. grupo que sí que Claro, ese, espera hasta a última hora, despois de claro, ese, tocar e tal e cual, e xa se alimenta antes de ir para o piso, pero... claro, eu son dos da opción de chegar aos callos prácticamente imposible. A non ser que a noite se poña un pouco enrevesada ademais, pero se non Se non, vou para... No, prefiero comer calquer cousiña e para a cama. bueno, Porque tampouco vas a ir en condicións óptimas. no, a ver, está claro. O sea, tampouco te vas a poñer a facer unha pizza ti de cero, está claro. Claro, claro. Eso é así. Nin unha tortilla pouco feita. Bueno, a tortilla pouco feita é máis fácil facela porque xa non vas a saber o que estás facendo e vas meter todos os ingredientes e seguramente nin encendas a sartén e xa metas pa dentro. Claro, pero que xa non vai ser tortilla, vai ser un batiburrio aí de puta madre. Sí, vais por aí. Vais por aí. E, mira, última pregunta xa para non revoar máis tempo, ainda que poderíamos estar moito máis. Tamén para ti, Germán, porque Mauro xa respondeu fai pouco. Falábamos antes do estado do rock, da música e demais. Entón, eu quero que ti me deixes 3 recomendacións de música que ti escoites, de música que queiras que escoitemos a xente. Pode ser algo moi coñecido, pode ser algo moi pouco coñecido, o que ti digas, xente, escoitade isto, porque se escoitades isto vos vai a molar moito este tipo de música. Nacional ou internacional? O que che veña á cabeza, o que sexa do teu máis favorito. A ver, recomendacións. A nivel nacional, un grupo que escoitei toda a miña vida foi un grupo que se chama Cicatriz. Cicatriz é un grupo que me marcou mogollón e hoxe en día sigo escoitando e sígueme gustando mogollón. Gallego, de ahora mismo, moloume o último que quitou a Couga ou un pouco que estuve escoitando do último traballo da Couga, mólame, tenme algo aí que pode funcionar. E despois internacional, pois para non ir aos moi tops ou tópicos como a CDC, quédome con un grupo internacional que sempre me molou, que é Police. Vale, pois tomamos nota e Un de cada. Eu estou facendo teño aí todavía pendiente, pero estou facendo unha lista que recomendacións que me estáis dando cada un, estou collendo algunha canción, 2 cancións, 3 cancións de cada grupo e ao longo destes próximos meses a publicarei como as recomendacións que facedes os convidados do radar. Olvidábame que estaba dando a dar unha volta. Hai aquí un grupo de chavales tamén en Muros que se chama Archivo Axundo, que quitou fai pouco, fai uns meses quitou bueno, chamémoslle disco ou Sí, un disco. sí, un Sí. disco que tamén me flipan e me mola mogollón. Disco Archivo que, por Axundo. certo, teño, bueno, non se ve por aí, pero teño aí atrás os meus discos tamén. Son de vinilos, pero teño a miña fila de discos. E teño o de Archivo Axunto e tamén estiveron aquí pola Canle, vinos no actuar tamén no verán pasado e joder, a verdade é que tamén é que non falamos desto porque tampouco quero centrar sempre que vides xente de Muros
a cousa, pero é que, joder, o que face, o sea, o que hai en Muros, en xeral, sodes unha das potencias musicais, sen dúbida, que existen, cuidadito. Sí, pero non hai moito tipo de axuda Xa, polas entidades públicas. é que O que moito... pasa que despois sí que lle enchense o buso dicindo porque en Muros, se non é por nós os que nos dedicamos, os que facemos un pouco isto, que somos os que mellor promoción lle damos, non, ao É final... que salides vos en... Aquí, non? Agora sale o tema. Archivo xunto en algunha entrevista que pode ser Rapans, por exemplo, agora mismo. Nobel Ouro, que tamén está agora, pois, estas semanas, non? Sacou o traballo e tamén sale... E sempre se nombra a Muros. O sea, sodes unha promoción. Toda a xente que faz música de aí é unha promoción da vosa zona e joder, si que... Cuidado, eso, lo que has decir é totalmente cierto que non sei que tipo de axudas hai ou que tipo de cousas, pero sí que dende ali se debería ter un pouco máis de colaboración con vos, porque ao final sodes, joder, poñedes o nome dunha localidade na boca de moita xente. É o caldo de cultivo perfecto tamén, non? A ver, a escola de música, que ahora creo que non ten tanto percorrido, pero sí que houve anos que tiña mogollón de xente. Os festivais e o Castelo Rock, que xa desde pequeno pues, tamén che dá un pouco creache ese gusanillo de querer tocar e de poñerte como objetivo incluso ir tocar ali, que eu recordo de pequeno sempre, ao final ti ensaiabas e intentabas facelo cada vez mellor porque era como, a ver se nos chaman, tío, a ver se conseguimos que nos chamen, cando consigues que te chamen é como, Guai. sabes, o objetivo conseguido. Tamén axudou pois a Sala Nasmo, que ter un local de ensaio para poder ensaiar, nós non vamos ali, non, ensaiamos no local de Jesús o Baixista, pero sí que moitas bandas tamén axudou moito e demais. Que pasa? Que tampouco non hai agora pois un orzamento que te cagas para Salanasmo para temas de material e demais, tampouco non hai unha promoción musical e cultural dos nosos estilos, polo menos en Muros, máis alá dos eventos privados de asociacións, como é o Castelo Rock, ou pois, a Carrilandes Esteiro, ou Vaite a Carnota coas Agieiras, ou o que sexa. Sí. Entón, aí sí que é onde vemos que o mellor é o que podemos faltar un pouco. Despois, nós tamén, por exemplo, sí que temos unha colaboración para un videoclipe co Concello de Muros, e que no videoclipe da mesma Suarte, temos que recoñecer que sí que nos botaron unha man, pero creemos que fai falta un pouco máis de mecenazgo público. Sí, tal cual. A todos os niveis, non só concellos, senón deputacións, xunta, demais, e sobre todo que sexa un reparto máis equitativo. Sí. Porque aquí o pastel reparte no 3 grandes festivais, despois os festivais pequechos quedan cas migas, nas bandas igual, e nas axencias nas promotoras das bandas igual. Ao final hai unha serie de requisitos que tampouco non todos somos quen de cumplir, pero eso non quita que mellor que non puideran tamén sacarse liñas de axudas que foran un poquinho máis realistas. Porque ao final un disco vale pasta, e os videoclips valen pasta. E todo o que envolve o mundo ao revés, se nos ponemos a facer contas, son bastante máis que 10.000 euros, seguramente. Sabes? Sábelo ti que son bastante máis que 10.000 euros. Bastante moito máis que 10.000 euros. Bastante máis. Non son 10.001 euros. No. É moita pasta que estás metendo aí a mollo. Vale que nadie che manda, ojito. Vamos a partir da base de que o facemos porque nos dá a gana. Pero sí que en todos os sitios onde che falan, en todos os sitios, sempre sale Muros. Sí, Muros sí. Muros somos todos. E todos traballamos para que isto vaya para adiante. Pero creemos e consideramos que debería haber outra clase de axudas. O que dicía Mauro, por lo menos, pues, no material para poder ser local de ensaio ou para os festivais ou tal, cosas que vos poden ir repercutindo a todos, non? Que sexa algo que digas, joder, porque ao final é eso. O sea, sale Muros e se fala moito de Muros. Cando de Rapans gravaron o videoclip, reportajes de Muros, todos os lados. E claro, ao final eso, hostia, de alguma forma... Que tamén tiveron axuda do Concello, a ver, quero dicir. Sí, non. Parvos non somos tamén, cando temos que ir pedir tamén vamos, sabes? Pero claro. Pasa que o mellor uns daños máis que outros, porque considerarán que teñen máis
máis repercusión e tal, e entendo perfectamente, pero nós tamén temos que ser conscientes de que hai grupos, nós temos a posibilidade de mellor de pedir cousas porque tamén temos infraestructura detrás, pero hai outros grupos que son moito máis pequenos, que son Que grupos non de chegan a poder pedir nada. xente Non que non sabe ten nin... 15 ou 16 anos, que non ten esa posibilidade e que tampouco non se lle está dando oportunidades, Sí, sabes? sí, sí, sí. E xa non só, pois, no Concello de Muros, ou habíamos falar de toda a nosa contorna en xeral, sabes? Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Falar de Muros porque somos todos de Muros, pero Sí, sí. no Concello de Santiago, no No, Concello de ti- Coruña, pola Onde Deputación sexa. non da me hagas provincia ahora os da festivais. Coruña, pola provincia de Pontevedra, bueno, Non me hagas ahora o Castelo e tal, que aquel festival pequeno, mediano, conseguir que che dean 5.000 euros ou 2.000 incluso, o sea, ou 500 para unha axuda, eu non sei se na outra conversa falar, eu organicei con máis xente, organizamos un festival solidario en Santiago, de Barbudos, para unha que era benéfico e tal, e para conseguir que o Concello de Santiago nos axudase un pouquiño a hora de poder montar o camión escenario ou nos dese un pouco de colaboración e tal, me cago na leche. E era, a ver, que vamos a facer un monte do gozo, é algo benéfico para unha asociación que está, que é de aquí, que non é tampouco, non é de fora, é de aquí, costou un mundo que nos desen unha pequena parte do que posiblemente podían dar e non lles pasaba nada por axudar. E o mismo pois con festivales ou hora de crear cultura, porque realmente o que facedes non é, nadie vos obliga, pero é cultura. Mais será da é promoción unha turística que poida é ter, a non, pero nosa é cultura. E claro, cultura é máis... é a nosa aportación, pero claro, é o que estás comentando ti agora. Sí. Vos para facer un acto benéfico faivos falta axuda e nadie vos dá nada ou póñevos mogollón de impedimentos, pero bueno, despois ven a orquesta de turno que se chama Turulú, poñena no medio de Santiago e nada, e soltanlle unha auténtica pasta e aí non pasa nada. No, Pero é un pouco polo que, o que mira, falábamos en principio, pero é que a xente quere esa clase de cousas, non quero o traballo, quero a farándula, o espectáculo. cuidado, é que, Pero joder, bueno, isto daría para todas estas cosas sí, daría para no. 4 horas, E máis dixenche que non me quero non me quero meter en camisa de once varas porque senón Sí, podría ser un pouco radical demais, pero sí, pero é a realidade. eu creo que co que temos falado xa, creo que é suficiente para que a xente poida entender ou saber unha realidade que moita xente non é consciente de todas estas cousas, de tema axudas, tema o que se dá, o que non se dá, como se reparten as cousas e moitos, eu me incluo, seguimos descoñecendo parte do que hai. Sabe, eu sei cousas, vai coñecendo, non? Pero é un mundo que o público xeral non coñece e por lo menos non vamos a poñernos aquí a falar de cantidades exactas, nin de quen dá máis, nin de quen dá menos. Hai tres festivales, tres marcofestivais que todos sabemos que se levan o pastel gordo das axudas institucionais, non, pero podríamos entrar en outras materias, non o vamos a facer, pero por lo menos que, oye, que quede esta mensaxe aquí, que quede a cousa de que a xente sexa consciente de que non é que cando se fala de axudas se fala de algo que non vivides das axudas, que se di non que os grupos viven das ayudas del Estado. Sí, sí. É que tampouco non pasaría nada, porque ao final ten en conta unha cousa, a cultura é, por desgracia, deficitaria. Sí. Entón, ti se queres que siga habendo cultura, creo que é algo que xa non é solo velo desde un punto dunha industria que teña beneficios e máis, non, telo que ver desde o punto de vista de que axuda a xente, de que axuda a saúde mental da xente, que axuda a xente a expresarse e que axuda a ter unha sociedade libre, É que que eso debería ser algo básico. é que falase Entón, cando se fan, perdón que te corte, cando se fan concertos gratuitos ou tal, e se di, buah, é que levar a este grupo ás festas de María Pita, ou levar a este grupo ás festas de Santiago, ou levar a este grupo ás festas non sei que. Buah, é que non repercute económicamente na cidade, non dan non sei cantos millóns, pero é que non importa. O sea, Claro, é que é claro, pero levar a xente que vai a ver ese grupo, a min ahora me traes algún grupo aquí a Coruña e me das a posibilidade de verlo e a min a felicidade que me dá ver música en directo, ven o sabe Mauro, ven o sabe xente que me coñece, que me siga aquí na canle, eu podo estar mal, vou a ver un grupo en directo e polo menos esas 2 horas de bolo ou de festival
eu estou na gloria. E eso non ten por que repercutir, dar un retorno económico, senón que co simple feito de facelo xa está. E non hai máis. Claro, pero que ese é o que é como se debería enfocar. Si solo pensas na cultura, no que che poda repercutir económicamente na túa ciudad, non teríamos cabida para nada, Non. ningún grupo, xa non dixo nin amateur, voume un pouco máis, ningún grupo mediano, Sí, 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 sí. porque non lle daría ese beneficio que queren os políticos de turno. É que ao final A cultura é algo máis que os cartos que poda ganar un concello. Claro, é que ademais a quen hai que axudar, a quen hai que dar oportunidades. Aquí falamos de igualdade de oportunidades, habrá que axudar a xente que o necesita, de verdade. Un festival que ten uns beneficios de 2, 3 millóns de euros necesita unha subvención de 1,5 millón. Claro. Un festival que ten uns beneficios de 500.000 euros e tal e cual necesita unha subvención de 600.000. Pois igual non, igual necesita un pouco menos. Tal O cual. problema é que ti como pode unha banda arrancar sin un apoio público ou privado, da igual, forte. É Claro, imposible. por eso comentábamos antes o tema do que a xente non lle dá realmente valor a crear un disco como o noso, por exemplo. Non pénsase que é unha cousa que o fan 4 chavales en 4 fin de semana e cacahué. E non é así, joder. Non é así, hai moito traballo detrás. Podeche gustar máis ou menos, Vai traballo. que aí xa é libre cada un de elegir, pero o curro está aí. O curro está aí, o que pasa é que non se sabe. Por moito que queres explicar a xente, ou non o quere entender, ou realmente non o entende. Pero bueno, nada. Pois Promocionando o noso disco. promocionado, mira, pero que Non se todo é malo, non todo é malo, que estamos sacando disco, que Sí. moitas veces metemos co malo sempre, pero que como, vamos a joder, deixar ahora como non última mola. mensaxe Como se chamaba o disco? ao revés do mundo. Ajá. De Leiva, un grupo de muros. Que é o que nos imos a quedar para despedirnos xa, que a xente vai a escoitar a vosa música, que isto é importante o que falábamos, para entender e para comprender todo o esforzo que vos leva vir a actuar aquí a Coruña, ir a actuar a Santiago, gravar o disco, facer videoclips, facer todo o que facedes, que é importante tamén facelo, que escoita a vosa música, que vos vai a ver en directo, que vos apoie, que comparta, se non pode comprar unha entrada, se non poden comprar un merchan, pois que compartan as vosas cancións, que envíen polos grupos, no? Que eso tamén, esa axuda tamén por parte da xente é importante tamén. E Total. É importantísimo o tema do boca a boca, ahora mismo, sin ser tanto do boca a boca, pero do WhatsApp a WhatsApp, ou do Telegram ao Telegram, Sigue e sendo todo máis isto. importante. Que Eso sigue sendo básico, que sobre se todo role no o nombre, que lle mostren un pouco de interés e que escoiten os nosos temas e nada, ojalá non podamos ver a toda a xente que lle gusta este estilo de música eses 2 días de marzo en Coruña e en Santiago. E ojalá que volvamos a coincidir nunha conversa, ojalá coincidamos ese día ou eses días ali en directo na Filomati polo menos, ojalá coincidamos en moitos festivales de público, pero sobre todo con vos en riba do escenario, e ojalá que non pasen 2 anos outra vez ou 3 anos outra vez para unha nova conversa, e que o tempo que pase, que volvades por aquí e que sexa para pois falar de que estivechedes en non sei cantos sitios, para falar de que o estáis petando e que joder, que dunha forma ou outra pois que o público e a industria pois vos recompense da forma na que creo que mereces ser recompensados, que estando en moitos sitios e que a xente pode disfrutar de vos. Pois moitísimas gracias a ti, Dani, por darnos a oportunidade de estar aquí na túa canle e falar do noso produto, do noso disco, que sigas así apostando por esta clase de bandas e dándolle visibilidade que para nós é importantísimo. Algo que añadir, Moitas Mauro? gracias, Dani. Nada, eu suscribir as palabras de Germán é que é super importante o valor que tamén se lle dá
en plataformas como que estás defendendo ti, que é un formato totalmente distinto, e que nos axuda mogollón. É que as entrevistas na tele e en radio molan, pero a naturalidade que ten isto non supera ninguén. E sobre todo sabendo que eres un tío sincero e que ti consumes a música de verdade, que ves os bolos de verdade, que vas a absolutamente todo. Sí. O resto é postureo. Así que, adiante. Como a Ken, Mauro. Lárgalle un como a Ken, que a ti sale guai. Como a quen é tal. Pois con isto queda completamente dito. Xente, gracias por ver esta conversa. Que quede claro que lles dixen unha hora e vai un poquinho máis que unha hora, pero bueno, non pasa nada. Hecho que hai. E xente, sobre todo, apoiade a música, compartidea e ide a ver a música en directo, porque non hai nada, como dicía Germán, como a música en directo. Para ben ou para mal, pero a música en directo é o que merece a pena. Xente, vémonos na seguinte conversa. Con quen? Xa o veredes, porque ahora mismo non sei quen vai a vir por aquí despois desta xente, pero alguén que faga cousas guapas, segurísimo que sí. Un bico, xente. Chao, chao. Veña.